O Concello de Boiro presenta a súa campaña para concienciar os propietarios de cans de non deixar os excrementos na rúa tras as múltiples queixas de veciños e comerciantes. A concelleira de Medio Ambiente e o alcalde de Boiro presentaron no día de hoxe unha nova campaña de concienciación para os propietarios de cans. Desde o Concello de Boiro estamos cunha campaña de concienciación e sensibilización de cara á cidadanía para a recollida de excrementos dos cans. Estamos poñendo en marcha unha campaña de concienciación para a recollida de excrementos de mascotas. A verdade é que nos puxemos unha folla de ruta que estamos cumplindo para chegar a un obxectivo que é ter un pobo limpo, non? Como dicía a concelleira, pois é a carta de presentación dun pobo, non? Que estea limpo. Para levar a cabo esta campaña non soamente aumentaran a vixiancia, senón que colocaron 5 dispensadores de bolsas co seu correspondente contedor, onde os propietarios de cans poderán depositar os excrementos da súa mascota. Porque non podemos consentir que teñamos un pobo cheo de excrementos cando estamos dando todas as facilidades, non? Non só que creamos un parque canino para poder telos ali soltos, senón, como decía a concelleira, tamén estamos facendo un esforzo, acabamos de colocar 5 dispensadores, papeleras en sitios moi concretos para darlle esas facilidades. A nosa intención é, co tempo, ir creando máis dispensadores. Queremos empezar por estos 5 a ver que resposta ten. Entonces, por un lado, poñer todos os medios para que esta xente poda cumplir a ordenanza, aumentar a vigilancia e, en último caso, proceder ás denuncias correspondientes en caso de que encontremos comportamentos incívicos, non? Se non se cumple con esta normativa, dende a Policía Local tamén pasarán a multar as persoas infractoras. Temos un eslogan, non? Que é sempre que pases o can, colle o que deixa no chan, non? É un eslogan para ir concienciando a esta xente da tal. Agora vamos a facer unha campaña que vendrá precedida por vixiancia por parte da Policía Local para que se cumpra a ordenanza, que temos unha ordenanza que é a Ordenanza de Convivencia e de Medio Ambiente, que foi publicada no Boletín Oficial da Provincia o 23 de setembro xa do ano 2013, non? E xa no seu artículo 7 fala que ensuciar a vía pública como consecuencia da tenencia de demais ten aparellada unha sanción que vai dende 200 hasta 750 euros, non?